Acaba de comenzar esta segunda tempada de Está Che Bo, segunda tempada con Iván Mariñas ao frente dos fogóns. Sí. Iván, este foi o programa que che permitiu saltar a outro lado do mostrador, non? De estar na televisión como concursante ou como tal, a ser quen dirixe o cotarro. Mira como cambio conto, Sí, cambia, sí. é verdad. Sí. Pois sí, efectivamente, eu xa saía do programa e empezar a facer directos na casa e facer as miñas historias, seguindo a paixón que era a cociña, que estaba dándome pois nese momento pois moitos resultados e moitas alegrías. Neste caso pois houve unha chamada, querían facer algunha renovación nun programa que xa estaba dando moito a nosa Galicia cos seus pratos, e collín o testigo de Está Che Bo con moitas ganas, a verdad. Agora nesta segunda tempada supoño que teredes novidades, acaba de comezar prácticamente. Bueno, pois estamos comezando, eso, así como dis, hai algunha novedade, algún compañeiro que se voi, outros que tal, pero sobre todo buscando sempre o mesmo, vale? Vamos a intentar que nesas comidas tradicionais haya sempre unha ibanada polo medio, porque ao final tamén é un pouco o que leva a batuta, claro. Pero sí que é verdad que vamos a buscar tamén tips, consellos, algún tipo de cosas nutricionais, todo o que podamos pois intentar darlle información a nosa xente, non só de receitas, sino tamén dos aspectos saludables, de zonas, de postres, bueno, enseñar Galicia desde o mundo gastronómico, o que veñemos facendo de sempre, pero pois con noso toque. Ti sempre defendeches eso que agora se chama o kilómetro cero, que é o produto daqui. Bueno, eu recordo a primeira entrevista que me fixeche cando salín, o meu único, polo que máis se me coñeceu é por intentar levar a Galicia por bandeira, pero que é a miña forma de ser. Creo, de verdad, penso que o noso produto é do mellor, por non poñer xa o mellor, do mellor, que están aí, hai algún que quere chegar, pero do mellor, é ese kilómetro cero das nosas aboas, das nosas tías, das nosas madriñas, dos nosos labregos, dos nosos mariñeiros, hai que poñelo un valor, porque traballan moito para ese produto, e chega a Madrid, e xa o temos aquí, cociñemos con el. Iván, como se crean as receitas? Porque eu supoño que despois de tantos anos facendo receitas, ti que levas moito tempo xa sedellando así entre libros, falando con xente e tal. Como máis aprende libros é escoitando os mellores, porque é o que tens que facer un pouco. E os mellores tamén son as aboas, as madriñas que che dicía antes, as mamás. Pois iso que fago, esa receita que me dixo miña nai no seu día, a miña aboa, vale, o que fago é poñerlle un toque novo con algún produto que está chegando xa aos nosos comercios. Hai moita xente que ten moito medo, por exemplo, a utilizar unha batata, pero xa se leva 4 ou 5 anos no supermercado, e por que non a pillamos? Por lo menos vamos a ver se nos gusta, e se non, xa deixamos por outro lado, porque a patata é boa, pero hai que buscar un pouco esa... E a batata tamén. Está ben boa ou non? Pois ese tipo de cousas é o que vamos facer nós. Esa recetiña que tiñamos dos nosos ancestros, dos nosos familiares, da toda a cultura gastronómica na Galicia, e poñerlle cousiñas novas para que a xente poda cociñar, e facilitarlle tamén procesos de cocción con algunha técnica culinaria de casa, non de vanguardia, vale? Isto Está Che Bo. Iván, hai, por exemplo, peixes, ti que somos de mar, os dous. Somos de mar. Hai peixes que son máis baratos que outros, e están riquísimos. Unha xarda. Son pouco coñecidos, non? Ti tamén sei que tes unha certa querencia por descubrir novas especies. Sabes o que pasa? Non só son novas especies, porque eu non son o Ángel León, que tampouco vou tanto, pero sí que é verdade que eu, como pescador submarino, como amante do mar, noto que unha lapa tamén se pode comer, ainda que non se comía antes, non? Ou sí que se comía, deixouse de comer. Pero o sargo, fai pouco, era algo que tirabas, como que eu non como sargo, un polvo mariñeiro, pero non interior. E agora, chegas ao supermercado e hai que pagar o sargo, verdad? Pois o que estamos facendo é intentar que esa xarda que está a 3,5, 4, 5 euros, que ten un valor nutritivo brutal, pero que ademais está increíblemente boa, podas facer as túas preparacións novas, sinxelas, ou de pochar, porque unhas xouviñas afogadas tamén son da toda a vida, e poder comer barato e ben. Ese é o único tema de Está Che Bo. Esa é a clave, non? Comer barato e ben. Comer barato e ben. Eso que máis queres? Pois nada, eu supoño que os espectadores estarán constantemente acosándote. Cando preparas tal cousa? Bueno, eu non diría acoso, eu digo moito cariño, a verdade que moito cariño. Pero sí que é verdade que, pois, por que non fixeche isto desta maneira? Porque son Iván, e porque eu quero que a fagas da túa. É o máis importante un pouco eso, que collan os tips que eu podan, que se podan ilustrar, co que eu podo facer, todo o que eu lle pode enseñar, correcto, pero ele xa ten unha mochila de sabiduría, unha mochila das súas costumes, dos seus sabores, e ten que integrar algunha información da miña, outra do outro lado, e da súa tamén. E así sale a receita máis persoal e máis da casa. Aquí na Televisión de Galicia
sínteste na casa. Estou na casa. Estás na casa. Estou na casa. Isto é verdade. E o teu público tamén. E o meu público é moito máis tal, sales á calle, tes unha alegría, unha familiaridade. A verdade é que non me podo queixar do público de España, non me podo queixar porque sempre me tratou moi ben, pero estar na casa, bueno, somos galegos morriñentos, non? Sempre hai como un pouquiño de estalatexo. Pois Iván, moitísimas gracias por estar con nós, moitísima sorte e moito éxito, que non necesitas que che desese, porque o éxito eso eu vexo que xa está entrando ás puertas. Bueno, Paco, eso espero que siga así, pero hai que seguir aprendendo, como che dicía, e seguir dando receitas boas para a xente do Estache Bo, que é o que quere. Pois moitas gracias. Gracias a ti.